empecé na música como gaiteiro. Máis tarde empecé a tocar a guitarra de forma autodidacta e por vídeos de YouTube. Por aquel entonces, os meus gustos musicais iban desde o metalcore hasta as pandereteiras, desde Lúas Verdes hasta Avenged Sevenfold, pasando polo rap, polo pop, polo indie. Todo me parecía interesante e todo me parecía super novedoso. Co paso dos anos, empecé a dedicarlle máis tempo á guitarra que á gaita e a deixar este instrumento de lado que tanto me dera. Incluso cheguei a terle un pouco de odio ou de rabia. Ahora, con 29 anos, volvo a abrazar todo eso, volvo a abrazar toda a música, a electrónica, o metal, o jazz, o rock, o pop, a música tradicional, e xuntoas todas neste novo proxecto. Nas así, Canto por 6. Canto por 6 non é un proxecto ao uso, é unha experiencia inmersiva en directo, onde o espectador asiste a un diálogo onde o pasado interactúa en tempo real coas ferramentas musicais do século XXI. É un xeito de revisitar a nosa identidade, de poñer en valor o patrimonio material e de demostrar que a tradición non é algo estático, senón unha materia que está viva. A proposta culmina nunha performance en directo, onde o controlado, ese gran amigo, a improvisación e o espazo acústico interactúan en tempo real. Neste proxecto, xunto todo, os meus mundos, as paisaxes sonoras, a gaita, as guitarras, a distorsión, os ruidos duros, os sons fermosos, todo xunto nunha performance en directo que nunca é igual, porque aquí todo está a libre improvisación e ao que sae, cos seus acertos e cos seus erros. E todo isto é Canto por 6.